Os celadores do Hospital do Salnés tamén protestan contra as súas condicións laborais. Hoxe o colectivo concentrouse ás portas do centro comarcal. O colectivo das celadoras imos comezar un período de movilizacións. Somos un colectivo onde para a xerencia non existimos. Por eso vamos con esta máscara de invisibilidade. No seu manifesto cualifican como dantesca a situación que están a atravesar. Ademais de asumir tarefas que non lle son propias, teñen que atender as necesidades de diferentes servizos e plantas. Unha celadora está destinada simultaneamente para o primeiro e o terceiro andar, ademais de ter que trasladar os doentes ingresados ao servicio de partos, a dilatación e viceversa. Durante as noites, únicamente 3 celadores dan servizo a todo o hospital: urxencias, hospitalización, partos, quirófanos, o que apareza. Aseguran que estas condicións non se dan en ningunha outra área sanitaria, por iso reclaman máis persoal para o cadro de celadores. Que non se nos invisibilice máis a vez que se pretende que esteamos en todos os lados, que nin hospitais nin doentes de segunda categoría e, polo tanto, celadores de terceira división. Non queremos máis que os demais, mais tampouco menos. O medre tanto de cadro de celadoras e de celadores como das presencias dos mesmos en cada quenda e servizo.